Estás a chouriciños nunha bota, copiños de ribeiro nin pulpiño de carnota. E a min o que me chifle unha boa grella criolla cun bon pan. Oh, mire, oia, iso sana é. Marisco logo nin falamos, iso sana é. Un copiño del bariño, iso sana é. Pa min un peixiño da ulloa, iso sana é. Pura e sana é. Arredemos, a ver se agougo. Son un labón, son un labón, arredemos, non teño fondo. Son un labón, son un labón, papo queixo bebo viño e tamén como xamón. Mon, mamón, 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 mamón. Eu vou estalar. Vai instalar. Vou, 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 vou. Eu vou instalar. Vai instalar. Vou, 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 vou. Eu vou instalar. Ei, non te queixes. Vou, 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 vou. Eu vou instalar. Ei, non te deixes. Vou, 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 vou. Tráeme ese boi que o papo con filloas, con viño de chantada que é mellor que o de Rioxa. Carneiro de moraña con chicharros e cebola cun bon pan. Oh, mire, oia, iso sana é. Marisco logo nin falamos, iso sana é. Un copiño de albariño, iso sana é. Pa min un queixiño da ulloa, iso sana é. Pura e sana é. Arredemos, a ver se agougo. Son un labón, son un labón, arredemos, non teño fondo. Son un labón, son un labón, papo queixo bebo viño e tamén como xamón. Mon, mon, mamón, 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 mamón. Eu vou estalar. Vai instalar. Vou, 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 vou. Eu vou instalar. Vai instalar. Vou, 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 vou. Eu vou instalar. Ei, non te queixes. Vou, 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 vou. Eu vou instalar. Ei, non te deixes. Vou, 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 vou. Un roscón. Eu quero un roscón que de postre está mellor que un pemento de padrón. Un roscón, eu quero un roscón que de postre está mellor que un pemento de padrón. Ei, eu vou instalar. Ei, non te queixes. Vou, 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 vou. Eu vou instalar. Ei, non te deixes. Vou, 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 vou. Eu vou instalar. Ai, porras, un momento. Empezamos sempre con algo. Come de froita. Moi boas, benvidas, benvidos a un novo directo, unha nova entrega, unha nova consulta, e van 30 xa, da dietista lobeirista, con nosa Sandra Román, e hoxe temos a unha experta en temas de cabeza e en moitas máis temas, que é a nosa psiquiatra e divulgadora favorita, a Raíña Vermella. Voume quitar de pantalla completa e vou na poñer aquí. Moi Iria, benvida. Moitas grazas. Que guai. Además, puxeche este sombrerero tolo, encántame. Eu identifícome moito con esta personaxe. Eu que puxen eu, Sí, sí. Ai, sí. O que tú decir, genial. Estamos o trío Calavera de Alicia. Sí, sí, sí. A Raíña Vermella e o sombrerero tolo. Fáltanos a Alicia, a ver si ven, a ver si pasa hoxe por aquí. Dicíanos, dábanos as boas, Dieguito CR,
comentábanos Mazmalcap, a ver, entonces despois de desconxelar o polo a temperatura ambiente e cortalo, teño que cortar os tomates co coitelo sen limpar para que coñan sabor. Era así, non? Xa tiñan coña con iso, todo moi ben, Mazmalcap, perfecto, faino así. Despois contasnos. Divulgación pura, estaban xa co tema ese e eu quería darlle as moitísimas grazas a Madialevo e a de Jerry por facerse neste programa si temos o tema de Lobeiristas Pro, vale? Fixéronse Lobeiristas Pro, entón un aplauso moi grande para eles e tamén gracísimas a Blanagan, que eu, se o lera como o leen en Países Baixos, diría Flanagan, esa V ao principio é F, entón a Flanagan, grazas polo seguimento. E que te de Jerry que atopou o botón do Prime. Bueno, pois está ben atopar ese botón, podedes nos seguir co botón do Prime, sabedes que co Amazon Prime tedes unha suscripción gratuita, incluída no voso precio de Amazon Prime, entón podedes dar a seguir a Lobeira Today, que nos fai moita ilusión. Ricos non nos fai, pero fainos ilusión, verdad, Sandra? E se nos dera para uns churriños, pois nin mal. Eu acabo de comer churros. E digo, que tía, macho. E digo, sabes, acaba de comer churros e dínolo así, pásanolo así, refréganolo así, un churros. Pois moi bien. Bueno, de que vamos falar hoxe, Sandra, por favor, introducción. Pois imos a falar, como ti dixeches, do tema mental, e que mellor, bueno, estou moi contenta porque xa faláramos dos temas do TCA, e agora imos falar máis do tema do corpo, non? Pero, bueno, mellor que diga Iria. Vostede dirá. Claro, o TCA é como unha cousa moi ampla, non? E ademais, agora cada vez estamos vendo que antes como que nos limitábamos un pouco a anorexia e a bulimia, non? E agora estamos vendo que os trastornos da conducta alimentar son moito máis amplos e que moita xente que ten un trastorno da conducta alimentar non especificado, non? Que non encaixa exactamente en ninguna desas duas categorías ou que, dependendo do momento, pois pode encaixar en unha ou noutra ou en ninguna. Pero creo que máis que falar de trastornos, aquí creo que estamos todos un pouco trastornados. Creo que temos que falar do trastorno como sociedade que temos coa visión do noso propio corpo, non? E coa imaxe corporal. Non tanto persoas concretas que se creen un diagnóstico. O trastorno comunitario. O trastorno comunitario que fai que as persoas teñan trastornos individuais. Exacto, sí. Eu diría un trastorno conxunto da imaxe corporal. Sí, fastidiado eso. Complicado, sí. É que aparte ten moitas frontes, é dicir, se tivera unha fronte soa sería moi atallable, non? Sería moi loitable iso. Pero que ten tantas frontes diferentes, porque dende o ambiente obesoxénico, que fala moitas veces Sandra, non? De isto de chegar a un hospital e non ver unha máquina expendedora de froita cando ves unha máquina expendedora de fosquitos e similares. Por non falar do menú que dá moitas veces. Por non falar do menú que cando lle deron a miña mai, o sea, deulle unha descompensación insulínica e meteronlle galletas María de postre. Perfecto, todo bien. As galletas María son máis nos hospitais. Se non tes diabetes, danche dous paquetes, e se tes diabetes, un paquete. Que isto é a compensación insulínica que fan no hospital. Debeu de ser. Pero vamos, como iso, centos de cousas máis, non? Pois a sexualización desmesurada das fotos tanto de homes como de mulleres. A cultura da dieta. A cultura de dieta, é dicir, despois de... Eu teño unha broma con Sandra, que o dicimos sempre que, bueno, ahora xaneiro, tempada alta, non? Pero é unha broma, é dicir, eu digo yo de broma, pero é certo. Todo o que é tengo que hacer dieta porque ahora, claro, despois de Navidad, e diste, vamos a ver. É dicir, eso hai que erradicalo un pouquiño, non? Tampouco abandeirar o venga, non hagas nada, non te movas e churrasco todos os días. Non, churrasco de diario tampouco, pero con así un pouquiño de, oye, cada un que este como estea, non? É dicir, a min un dos consellos máis bons que me deu a miña psicóloga foi, si a roupa che queda pequena, compra roupa. E é unha cousa que tentas non facer porque diste, no, porque agora xa me vou poñer... No, roupa nova. E cando vai adelgazando xa teño camisetas das que non me servían, é dicir, exacto, que me van servindo, non? Pero temos como esa idea de compensar, non? O xaneiro é como mes de compensar.
Sí, é un dos máis de compensar. O xaneiro empezo o luns. Sí, Son as o lunes cousas e que xaneiro, máis. non? Nos horas. Sí, sí, sí. Di de Jerry, o uso de esteroides no gimnasio. Sí, sí, todo se pon, todo é moda. Ahora en xaneiro todo vale. Todo vale. O dis con humor, pero non o dis de broma. No, claro, claro, é que iso. É dicir, aquí estamos, eu como digo sempre, no, cando falo do dietista ou da luns de TEA, sempre falo que divulgamos do jiji jaja, no? Porque parece que no, pero cun sorriso na boca e facendo algún que outro chiste, todo entra diferente. Entra a un, como decían uns tipos que estaban en Radio Quack, decían que en Quack FM, decían que coa risa todo entra nun sitio diferente do cerebro e parece que no, pero asimila máis, no? Entón, facémolo así por iso. Pero, exactamente, non é de broma, é dicir, é unha coña, pero aínda que estemos aquí jiji jaja, é bastante triste, no? Depende de que cousas, non sei. Xa falei. Di aí Matt Malkat que na Seguridade Social británica fan unhas campañas de xaneiro sin alcohol que flipas. A raíz disto, outro día entrevistáronme sobre o tema de ser astemia, porque eu non bebo, que é un temón que xa falamos, por certo, na Lobeira, sobre o tema do alcohol. Sí, sí. E sí que, home, eu díxenlle á periodista que a min dábame medo de que isto empezara a ser unha moda tamén, o de facer saxóns de alcohol, entre aspas, porque sí que estou vendo que agora é como a moda, xaneiro sin alcohol. En fin, que tamén está moi relacionado con tomar alcohol, desinhibirse, todas estas Bueno, pero cousas. que os británicos teñen un problema tan grave co alcohol que as eleccións en Reino Unido son un mércores para evitar que o venres cobran e o sábado non vayan votar. Entón, as eleccións móvenas a mércores para que a peña non vai alcoholizada a votar. Xa. Ese é o problema grave, é dicir, ten un problema tan grave con iso que teñen que facer iso para evitar que a xente non vote por pura borrachera, vamos. É dicir, é grave, é bastante grave. Non sei, quizáis... Sí, o feito de facer un mes sin alcohol parece querer decir que os outros 11 si son con alcohol, non? O sea, como que o normal é beber, ¿no? E ese mes é como, bueno, pues vamos a dar un descanso ao fígado, ¿no? A mí me parece moi significativo, ¿no? Do problema que teño. Sí. E a coña é que despois o pensas e diste, e sen embargo son os abandeirados, non? Os non bebedores de Reino Unido son os abandeirados do titozalismo, non? Do titotalismo, que é este abandeiramento de non bebo porque non, e punto, non? E son astemio completo, é dicir, non, nin cociñan con viño nin cervexa, non? Pero coña, é dicir, eses son os menos, non? E que a Seguridade Social faga un día, o sea, un mes o ano, o primeiro mes do ano despois do Nadal, que faga un mes sen alcohol, e da xaneiro sen alcohol, diste. Sí. A ver. Estáse poñendo de moda, sí. Pero bueno, que nos imos polas ramas, nos imos polo alcohol. É que o do alcohol é outro programa, se queredes. Sí, sí. Xa falamos diso, pero mira, podía, é que hai temas que son tan amplos como os TCAs, a relación co corpo, a cultura da dieta, que son, sempre se pode falar e sempre se pode sacar máis. Volvemos ao jijijaja con Puskis. Eu estou co xaneiro sen kebabs. Está Puskis. Non o crees nin ti. Neste último mes tiven a 3 rapaces que me pediron consello nutricional, os 3 con anabolizantes con menos de 25 anos, cuidado aí. Isto xa faláramos. Sabes quen é, non? Xa faláramos con De Jerry, sí. Iso. Foi o anterior programa, non? Sí, xa faláramos. Foi o noso anterior programa porque non fixemos programa en decembro. Claro. Que está ben o seu punto de vista porque tamén é como que cos homes tamén pasa. Entón, pois iso, que non somos só as mulleres as que temos. Home, sí que está máis visibilizado porque, non sei, Iria, comenta ti se queres, polo tema da presión estética, cultura da dieta, estas cousas, pero no tema dos gimnasios, pois, igual. Sí, a ver, eu o que estou vendo últimamente non teño datos, o sea, non teño cifras. Habitualmente, polo menos as consultas, seguimos un pouco coa mesma dinámica que 10 a 1, non? O sea, por cada 10 mulleres que consultan por problemas de conduta alimentaria, consulta un home, aproximadamente. Pero o que sí que estou vendo últimamente, sobre todo en redes, non sei se tedes a mesma sensación que a min, é que sí que se están como poñendo máis en primeiro plano unha serie de corpos como moi pouco saudables, pero non tanto por delgadez como por baixo porcentaxe de grasa, en homes, sobre todo.
Sí que houve así algunha cousa que saiu así un pouco máis en profundidade, como, por exemplo, o tema do físico de Hugh Jackman para a última de Lobezno, de X-Men, ¿no? Sí. Que son porcentaxes de grasa que xa non é que sexan pouco saudables, que tamén, senón que son directamente perigosos e difíciles de manter, ¿no? No, perigosos se Ou son imposibles de manter, por decirlo así. antes Entón, desa que estea, igual foron días sen auga, días exacto, sen ¿no? auga. Que esta peña o que fai é non beber, ¿no? Para Días secar. antes de rodar para manter ese físico. Entón, antes víamos como moitos corpos femeninos como excesivamente delgados, ¿no? Eu creo que os corpos pouco saudables que se nos presentaban eran fundamentalmente por baixo índice de masa corporal. E últimamente o que estou vendo é corpos tanto masculinos como femeninos, pero sobre todo masculinos, que o pouco saudable ven de índices de grasa extremadamente baixos. E non sei se iso ten que ver con isto que comentaba deses anabolizantes ou da cultura máis do fitness, no? Dos gimnasios, que os obxectivos son moi pouco realistas e son iso, francamente pouco saudables, no? Ás veces inacabables en sustancias. Mira que nos di aquí de Jerry, que con él falamos deste tema precisamente, do tema de nutrición de ximnasio, ¿no? E dinos que en todo o que baixe dun 10 ou 12% en homes empeza a chamar a porta da perigosidade, ¿no? É dicir, é peligroso. Claro, que me corrixa se me equivoco, en mulleres por debaixo do 15% tamén francamente perigoso. Xa antes posiblemente afecte a menstruación e algúns procesos metabólicos, pero por debaixo do 20-15% da grasa en mulleres tamén empeza a ser perigoso. E mira, di Mad Malcap que hai unha rapaza española que foi campeona mundial de culturismo que ten un vídeo dicindo que esos porcentaxes de graxa son insostibles. Eu coñezo unha rapaza de Moeche que se pasou do culturismo ao crossfit, outra secta, cambiou de secta. Entón, pero pasouse ao crossfit, pero en plan bravo, deste de, vale, está hipermusculada, porque ela sempre lle gustou estar musculada, pero pasouse ao crossfit e ela dicíame unha vez por privado, unha vez falando e tal, dicíame que deixara o culturismo, e isto xa eu escoitei a máis mulleres que facían culturismo, que deixaran o culturismo porque era perigoso, porque dicir, tiñan que estar tan secas que non era san. E sen embargo, Sí, a ver, que nas mulleres temos un índice que é a retirada da menstruación, ¿no? Que non que xa máis perigoso para as mulleres, senón que o vemos máis, ¿no? Entón, é como unha alerta aí, ¿no? Que os homes igual están no mesmo risco de sufrir alteracións metabólicas, pero digamos que non teñen esa alerta así tan presente, ¿no? Claro, para min aí o problema é que, claro, confúndese o estado físico dunha persoa que compite, que é un deportista de élite, un día concreto, que é o día da competición, ou unha semana, con que esa persoa este así o resto do tempo, ¿no? É dicir, ese corpo ni sequera é realista para esa persoa. E moitas veces, claro, as fotos ou os vídeos que vemos son moi pouco realistas. Tamén había outro, que a verdade é que non sei quen era o creador do contido, pero é unha persona do mundo do fitness, que o que facía era como o mesmo vídeo con distinto tipo de iluminación, ¿no? O sea, como poñendo un pouco o truquito, ¿no? De se poño esta luz, pois parece que teño moita menos grasa que se poña esta, que é un corpo como máis real, ¿no? Entón, claro, eu creo que nese sentido o impacto das redes sociais, que eu sabedes que son cerofóbica da tecnoloxía, todo o contrario, pero creo que aí sí que está como popularizando tamén unha serie de cuestións que antes eu creo que afectaban máis exclusivamente as mulleres e que agora están apelando a outras capas da poboación, sobre todo a rapaces novos, a homes novos. O dos deportistas o falamos tamén na outra vez con Gerai, que claro, iso non é sostible no tempo e non están sempre así. Do que falas das redes sociais, totalmente de acordo, pero claro, que pasa cos rapaces, cos adolescentes que todavía non teñen formado o espírito crítico? Ao final aprendemos por comparación. Entendo que eu sí que lín algún estudio que falaba sobre perigo redes sociais de tratar de compararse, que hai relación coa anorexia, coa bulimia, todas estas cousas. Sí, de feito, non hai relación entre redes sociais e trastorno mental, salvo nos trastornos da conduta alimentaria, que parece que en persoas con predisposición ou que xa padecen un trastorno da conduta alimentaria, sí que a exposición a determinados contidos de redes incrementa os síntomas do trastorno. Entón, claro, eu sempre fuxo un pouco destas cousas así como máis totais de
as redes sociais son malas para a saúde mental, non? Ou producen enfermedades mentais, así como se foron todo, non? Que eso non parece que teña moita evidencia, pero sí que parece que hai máis evidencia no que respecta estrictamente a cuestións de imaxe corporal, non? E é polo que diste, Sandra, da comparación, non? De feito, un dos consellos é ser facer limpeza ás redes sociais, Limpa de redes, sí. incluso non utilizalas, que a certas idades supoño que será máis perigoso. Bueno, Sí, debo a ver, dicir, eu tampouco creo que se convén perder de vista que as que nos criamos nos 90, sen redes sociais, estábamos expostas tamén a unha serie de contidos audiovisuais que eran perigosísimos, non? E que eran unhas corporalidades absolutamente chaladas. sobre O sea, todo unha que chaladas. había Quero dunhas decir, rapazas que corrían a cámara lenta pola praia. Sí, sí. Pamela. Que sabes que Pamela agora está seguindo Sí. unha moda de non maquillarse, Sí. o sea, que mira ti dun extremo a outro, va a Ou tocar aquela con xente, acordades vos daquela xente que vivía no 90 210? Ali, Sí. sí, que somos Adicta, boomers. adicta. Bueno, mira Banale. Bueno, eu tamén era xeración Arale. Debo dicir que temos, non é Kiwi, non é a que falaba Mazmalcap, pero debo dicir que en San Sadurniño temos unha campiona de powerlifting, que se chama Irene, e que gañou a pasado, bueno, non sei cando foi, en decembro, mediados de decembro gañou o primeiro campeonato concello de Narón. Coido que gañou, aínda que aquí non o vexo claro que gañara, pero bueno, por debaixo de 69 kilos, está na categoría por debaixo de 69 kilos e fixe uns levantamentos da hostia. Aí o deixo. A ver, dame un dato, Fran, para Pois non sei, pero un dos datos era 120 fundirme na miseria. e outro 150 kilos. Había un que era 150, outro era 55 e outro 124, unha cousa así. Non sei se neste Bueno, orden. xente, non vos comparedes, No, no. que non chegamos. Pero, Hai que a ver, dicir de que todas formas, teño que poñer unha nota positiva tamén, que antes decíamos o tema de que está afectando máis aos homens que as mulleres o tema da imaxe corporal, que é verdade, pero tamén é verdade que, por exemplo, hai 20 anos ou 15 anos era impensable que as mulleres en masa fixeran exercicio de forza e agora é unha cosa bastante popular e bastante saudable, quero dicir. Sí, aínda así é unha loita, é unha loita que teño eu con todas as mulleres, que volvemos a repetir que as mulleres non musculamos fácil, entón Non musculamos fácil, Non vos ides poñer demasiado grandes. No, pero sí que sigue habendo ese mito de que se fago pesa, se fago forza, bueno, a maioría non sabe o que é facer forza, pero sí que sempre tiramos a facer zumba e cardio a tope, estas cousas. Eu Entón, pa forza vou forza. remitir a xente o programa que fixemos da tabla de Bristol e pa lá, e pa antes incluso. Aí é onde eu fago forza, realmente. Esa forza, ten cuidado que Aí o deixo. Espera. non vayas a... Bueno, vou lendo algo por aquí, o que? Bueno, siguen aquí debatindo da graxa corporal e todo o tema. Decía Mazmalcap que non fai falla ir a Pamela Anderson, calquera serie de xente normal, entre comiñado, decía que estaban todos ben finos, e a personaxe que non fora así, obxecto de chistes e risas enlatadas. Sin ir máis lonxe, temos unha película que agora van sacar a terceira parte, que é Bridget Jones, que empezou sendo iso, é dicir, unha moza, unha muller risible, da que de repente se enamoraban e tal, pero... que dicían que estaba gorda. Sí, que a xente dicía que estaba O gorda. chiste era que estaba gorda. É como en Betty con la un peso Fea. absolutamente normal. Claro, é como en Betty la Fea, que Betty é fea. Sí, claro. Sí. Porque Como leva gafas en Friends, cando Mónica está gorda, ¿no? Claro, claro. Tamén. Que tamén era terrible. Sí, era. Bueno, di aquí Mazmalcap, os homes tampouco musculamos fácil, senón estábamos todos que non pasábamos polas portas. Efectivamente. Falando diso, xaneiro tamén o mes de que a xente se apunta ao xinasio, como eu que me apuntei a boxeo. Carlos, mi madriña, dende Londres, podemos preguntar polo xaneiro sen alcohol. A ver, Carlos non vai facer xaneiro sen alcohol, xa cho digo eu. Eso de Bristol vin que entrou no EIR. No examen EIR. Enfermeira,
interna residente. En Entrou? serio? Entrou Sí. a pregunta de Bristol? Sí, Eso parece, pero sí, a mí se me dixeran, sí. que chachi. Pois Colamos, entón, se nos colamos. vedes, tiñas que ser, o sea, a ver, Si a nos xente vira, que nos ve, a pregunta tiñana claro. clarísima. Sí, en 2025 rasca un pouco, sí. Friense en Rasca 2025, bastante, sí. sí, teñen o pack de xaneiro 4 fotos e pouco máis. O pack de xaneiro refíreste vale, cada vez menos que Hoxe Pero- tamén estiven vendo o tema dos profesionais que poñen fotos do antes e do despois. bah, Non sei que opinas sobre iso, Iria, podo imaginalo, pero, a min dixéronme que era contraproducente iso. bueno, é Claro, ilegal. que volvemos ao de antes de crear expectativas pouco realistas. É dicir, xa poñéndonos no caso de que sexan reais eses antes e despois, que eu teño as miñas dúbidas, non? Pero aínda así, claro, amosar cambios físicos moi extremos pode producir expectativas pouco realistas no resto da poboación, non? Antes decíades do tema do ambiente obesogénico, pero claro, calquera condición física, sexa unha enfermidade, non? Calquera condición física é multifactorial. Nos en saúde mental sempre falamos do biopsicosocial, non? O sea, os factores biolóxicos, os factores psicolóxicos e os factores sociais. Entón, eu podo facer todo o que me di o meu profesional de referencia e non acadar ese cambio. Porque igual a miña xenética non está inclinada nesa Grande, dirección. por favor. Imagínate, Uno Iria, fosforito, por favor. imagínate, Iria, que as psicólogas levaran a cabo esa práctica tamén e puxeran a foto da primeira consulta co tipo que ven cunha depresión severa e a foto de cando lle dan o Antes alta. e despois. Bueno, ahora quedamos Despois sempre cada sorrindo. Despois sempre Claro. sorrindo. sería moi Pero triste. psicología, é dicir, psicología tamén pasa, é dicir, ti se vas a un profesional da saúde mental e un bo profesional, non? Se és unha persoa, por exemplo, moi tímida ou moi introvertida ou que lle custa moito as relacións sociais, igual o teu objetivo non pode ser a alma da festa, non? Igual o teu objetivo realista pode ser, pois, non pasalo mal en situacións sociais e toleralo, non? Pero claro, Menciona Ibai aquí Llanos. a Ibai Llanos, sí. Xa, o cambio físico, o tema do cambio físico extremo, Claro. non? Eu Aí creo no que caso de Ibai, por exemplo, está o tema da parte social, non? É dicir, Claro. eu se teño chorro 1.000 millóns de euros, probablemente teña moito máis fácil dar un cambio físico brutal que se son, non? Se teño que traballar 8 horas Ainda e así teño o un presupuesto limitado. intentara antes e agora, polo que sexa, sí que foi capaz. Pero eu sempre digo, a cuestión non é adelgazar, a cuestión é manterse. Manterse, sí. O Entón, problema esos O hábitos, problema disto é o seguinte, e digo como antigo tipo facendo dieta e sendo moi pesado con iso, a felicidade é tanta cando ves ese cambio, porque estás tan convencido de que queres cambiar e levas a cabo ese cambio, a ledicia é tanta polo cambio que te faz pesado. E eu miro dende aquí e digo, Dios, non querería a min mesmo dándome a turra como a daba eu naquel momento, dándome a turra a min mesmo, non comas iso, non fagas isto, fai aquilo, fai o outro, sabes? É dicir, é que era moi brasas. E ao final volveste brasas porque, joder, porque a ti estáche salindo, estáche Claro. salindo, estalo facendo. Entón, volveste brasas porque dis, faino tamén como a min, porque pero non te das conta de en todos os erros que estás caendo e en todas as garrafadas mentais que estás caendo. Porque aquí hai unha cousa que non sei se queda mal dicilo, pero non hai peor gordófogo que un esgordo, porque ás veces, de verdad, aparte de pesados, e logo o tema ese que tamén falan moito nas redes sociais do cerebro, que sigues tendo cerebro de gordo, de pensar, Iria, que daches parada. Agora, de seguir pensando como se foses gordo, que xa o di a propia palabra, de seguir sentíndote así. Vale, di Hai unha mentalidade de persoa con sobrepeso, hai unha mentalidade... Eu penso que sí. De feito, a min pasoume. Sí, que non eres capaz de pensar en entrar en certas tendas, de atopar certas tallas, aínda que te ou a disforia corporal de verte ao espello e non recoñecerte, porque no teu cerebro de gorda sigues pensando que estás gorda.
Supoño que tamén porque esas tendas ou eses lugares foron aversivos en un momento dado. Claro, E entón, ti eso cambiaches, pero esa experiencia esa aversiva sigue aí. mentalidade a sigues tendo, exacto. Claro, mira, ten razón Mamadcap que di o de Ibai é que cando podes dedicarte todo o tempo que queres para traballar en ti mesmo, iso é a hostia. Ainda encima, se podes contratar a alguén que che faga de comer, que che regule a comida, todo o rollo. Eu sempre o digo polas miñas cadelas. Eu teño 2 cadelas que están no seu peso, vale? Bueno, unha máis ca outra, pero, pero están no seu peso. Pero por qué? Porque Fran lles mide a comida. Si eu non lles dou de comer entre horas, non lles dou máis pienso da conta, doulles esa dosis que é a que teñen que comer elas pola mañá e pola noite. Ao final, claro, están finas porque é o que comen e fan actividade. Entón, claro, se eu tivera unha má de un ser superior a min que me dixera, no, ata aquí. No, en vez de comer bolsa e media de leituga con 14 tomates, non sei canto, sabes? En vez de meterte un atracón, aínda que seña de ensalada, vas comer esta ensaladiña. E esta proteína, e este tal, e este cual. Sí, pero bueno, iso a longo Eso quen prazo, pode telo? Ibai Llanos. aínda así a longo prazo iso non é sano. Inasumible. Que alguén che este dicindo todo o tempo que medíndote o que tes que comer, que Que non era que cheira ao Ozempic, falábamos antes de entrar a directo do Ozempic, sí, que cheiraba co ao tema do Ozempic e Ozempic. mataba. Claro, pero é que comer tamén ten o seu componente hedónico. Tes que disfrutar tamén coa comida, que Sí. non sei, estar comendo todo medido como os teus cans e non disfrutar. Conste que eu nunca deixei de disfrutar da comida. Que pasa? Que si caía no erro, por exemplo, eu cando estive máis fino en Países Baixos tal, si que caías no erro de ese premio o sábado, porque como o sábado saías o doble de bicicleta e tal, pois ese premio de ir a comer e en 80, sabes? O sea, Claro. tampouco libre, pero en 80, do que che O- molaba, en 80. Hoxe lin un artigo de Time que falaba sobre o do Ozempic, que é un problema para a industria alimentaria porque a xente que toma Ozempic está deixando de tomar ultraprocesados porque non lle saben. Entón, claro, é un problemón. Que fan? Eles teñen que vender. Entón están empezando a mover a roda de como poden facer e Máis vender. humano. Como hackear o efecto do Ozempic. Hackear iso, exacto. É que dadevos conta, claro, as racións son menos, comen menos cantidade, buscan alimentos, non buscan ultraprocesados. Entón iso para a industria é un problema. Mira que dixose Carlos, por certo, grazas polo seguimento. Gracias, Carlos. Que di, ao final a estética é o panorama co que nos expoñemos ao mundo. É normal sentir aversión onde fomos excluídos, certo. Somos seres sociais que precisamos unha aceptación e ao final, claro, créanse esos microgrupos ou eses microreductos nos que pois, ou todos son gordos, ou todos son loiros, ou todos son cangrexos de ximnasio, o sea, croissants destos de ximnasio, que digo eu, os croissants chamolleu os que olvidan, sempre esquecen facer perna. Que non fan perna, non? Van así que non pasan polo marco da porta, pero despois miras para baixo e ves dúas canillas así. Como Sí, asectados que non poden pechar os brazos. Claro. Entón, aparte que andan así xa todos. Bueno, claro, que aí está tamén o tema complicado da autoestima, non? Supoño, iría. Claro, ao final... Como volves? Se nunca tiveches esa autoestima alta, como traballas iso? Ten que ser a parte psicolóxica sempre. Claro, a ver, hai como dous factores, non? Moitas veces cando falamos de autoestima, a mí parece un concepto un pouco vago, non? O sea, hai xente que chega a terapia dicindo que quere mellorar a súa autoestima. Vale. Exacto, sí. Claro, eu sempre penso, non? A ver, igual tes baixa autoestima porque igual és unha persoa horrible, non? O sea, quero decir, no, a autoestima non é pensar ben dun mesmo, a autoestima é que a miña visión de min mesma, non? Sexa correcta. Sexa máis ou menos a caída da realidade. Entendendo que nunca é... Claro, nunca é unha visión absolutamente obxectiva porque somos nós mesmos, non? Pero claro, aí eu creo que o problema é cando a nosa autoestima se basea en algo que escapa ao noso control, como pode ser a estética. É dicir, na estética hai moitas partes, hai unha parte que sí, pero hai moitas partes que escapan ao noso control, non? Entón, se a miña autoestima, se a miña autoimaxe se basea en cousas que non están na miña man, non? É como, por exemplo, a xente que basea a súa autoestima, que tamén o vemos moito nas redes sociais, non? No tema de ter parella, non?
Ou nos likes. Que- ou nos likes. Bueno, a Claro, todo ter o mundo parella nos... non é algo que dependa de min. Claro. O sea, eu podo facer cousas que faciliten, non, o feito de ter parella, pero depende de outra persona. Entón, que a miña autoimaxe dependa do que fai outro é o primeiro erro, non? Que a miña autoimaxe dependa non de como eu comporto, de cales son os meus valores, dos meus logros persoais, senón de unha determinada imaxe, non? É o camiño perfecto para que a autoestima xa mala, porque non é algo que estea baixo o meu control. Sí, de todos modos, debo dicir que tan malo é non tela como ter autoestima da boa. É dicir, hai que buscar un equilibrio, non? Pero a ver, Todos temos o típico amigo que di eu canto genial e en canto tipo empeza a cantar non sabes Claro, por eso como... digo que ter boa autoestima non é ter boa visión de un mesmo, non é que a túa visión de ti mesmo sexa caída, sexa concordar a realidade. Pero coñecedes alguén que teña autoestima alta todo o tempo, todo o rato, sobre todo sendo muller? É que é imposible. Non, nin sendo home, Sandra, nin sendo Xa, home. bueno, eu que teño un nesgo. A min pásame que cada vez que me vexo, últimamente, cada vez que me vexo nunha foto, digo, joder, sabes, en plan, quédome con lo que has fuido. ¿Sabes? Sempre me ven esta frase, con lo que has fuido. Pois mira, xa que falas de fotos, podes poñer o vídeo. Poño o vídeo. Dai aí. Vamos a lanzar un vídeo ahora para que o vexades, vale? A muller esta chamase en Instagram La Gorda Feminista. ¿Vale? Seguidea, porque é boísima. Imos lle dar aí. ¿Odias verte en fotos? Este video es para ti. Uno de los primeros videos que puse en La Gorda Feminista era hablando de la dismorfia corporal que muchas personas gordas sentimos cuando nos vemos en fotos. No, yo así no me veo. No, yo así de gorda no estoy. No, así no se me ve la papada. No, así no es mi panza. Así no son mis brazos. Este es el resultado de la gordofobia y de los estándares de belleza que nos venden la idea de que hay cuerpos buenos y cuerpos malos. Claro que vamos a rechazar el cuerpo que nos dicen que es malo, que nos pensamos más delgadas y más delgados de lo que somos. Pero recién me salió un video de una activista corporal y fotógrafa, Terry Hufford, que me voló la cabeza. Te quiero compartir lo que ella dice, las 5 razones por las cuales te ves mal en fotos. Hemos estado viéndonos como una reflexión de nuestro cuerpo. Así no es el mundo, ¿no? De una forma totalmente distinta a la que nos hemos visto toda la vida en un espejo, porque no conectamos con la forma en que nos están retratando. Tomarse fotos sexys, pero hay gente para la cual esa no es la forma en que en verdad se sienten conectadas auténticamente con su ser. Que te enfocas demasiado en tus inseguridades. Que ojo, no son tuyas, no te las inventaste, son la creación de un sistema y de industrias que requieren que nos odiemos para poder vendernos cosas. Porque le ponemos expectativas demasiado y poco realistas tanto a la fotografía como a nuestros cuerpos. La fotografía es para documentar y documenta un segundo. Y nos han inculcado que tenemos que juzgar el valor de la persona basándonos en ese segundo y no tiene que ser así. Nos han enseñado que solo podemos fotografiarnos en ciertos ángulos. Todos tus ángulos merecen ser fotografiados porque tú mereces ser fotografiada. Salir en tus fotos no solamente es algo bonito, también es algo radical, es un rechazo radical a todos esos mensajes de odio que cargamos, que todas y todos cargamos. Te recomiendo de verdad ir a ver el video completo de Terry en TED Talks. El final, la verdad, está muy bonito, tiene una lección muy importante, sorprendente de cierta forma. Para mí mi último tip es, en este proceso, puedes tomarte la foto y no verla. Me encantaría que todas pudiéramos vernos y vernos de forma positiva, pero quizás eso no es posible todavía para ti, pero salen las fotos. Guarda esas fotos. Lo más importante es estar presente y ser parte de tu vida con tus personas queridas. Uno para. Seguía sonando. Aí temos aí. Non sabía que existían as activistas. Non sabía, Sandra? Que existían as activistas corporais e que sei que hai o movimento de saúde en todos os corpos, tal, pero activista corporal creo que é a primeira vez que os coito. A verdade. Algo aprendimos. Está relacionado co tema do body positive ou da neutralidade corporal, supoño, non? Iso todo sí que lín e sigo varias contas, pero Claro, pareceme interesante tamén o tema de verse en fotos, porque eu creo que tamén é interesante o tema de... Non, o sea, claro que non te vas ver ben en todas as fotos, pero que tampouco pasa nada porque te vexas mal nunha foto.
¿no? Antes, cando tiñamos aquelas cámaras de usar e tirar, a metade das fotos eran horribles, eran desastrosas, ¿no? Saías cos ollos pechados, con xesto rarísimo. Pero hai xente que o leva mal, é dicir, o mesmo que hai Eu xente, o levo mal. e vos saberedelo tamén, hai xente que non se revé nos vídeos, é dicir, hai xente que Eu se non me revejo nos vídeos. e non volve a visitarse. Habería que estudiar tamén. A min me dá un pouco de cringe, verme a mí mesma en vídeos, pero bueno, non é polo tema da imaxe, porque me resulta pesada a mí mesma. Digo, jo, vaya chapa. Pero tamén habería que ver que efecto causa non só a exposición á imaxe de outros, senón a exposición constante á propia imaxe. Bueno, Non, porque creo que o feito de estar constantemente véndoste en vídeos, en videochamadas, en fotos, en selfies, tamén fai que te chequees dunha maneira que posiblemente cando esta tecnoloxía non estaba disponible non o fixéramos. Non sei que opinades. O problema son os filtros. Pero Incluso sin filtro, non? Pero, Non, agora non vou sei. dar un pero persoal, Dime. pero axuda tamén a sobrelevar a imaxe dun. Claro, por unha banda, Cando é o que eu decido hai un ano xa, que afeitei a cabeza. Hai un ano decido, porque eu víame así, tomando notas, revisitábame e vía que por aquí xa non estaban así, os pelos xa estaban, sabes, en plan, xa había 4 peliños aí, dixen eu, pois é moito máis estéticamente afable, o sea, a min gustame máis ver unha cabeza afeitada que ver 4 pelos aí, a veces viña mal peinado, tal, sabes? É dicir, non me gustaba. Entón decidín afeitar a cabeza. Os primeiros días costábame verme, é dicir, costábame moito verme. E empecé a quererme máis a forza de verme e foi precisamente cando mudei o muñeco que tiña na miniatura de dietista que lle quitei o pelo. Vedelo aí na esquina, Sí. está sen pelo. Bueno, pois nese momento que empezou a gustarme xa o tema de decir, bueno, pois xa está, o meu novo look é este, ¿no? Pois quitei o pelo do boneco. E diste, que tontería, Fran? Pois non, pois levoume ese Non, tempo. pero unha tontería. 3 meses levoume a facerme, a verme así e decir, bueno, pois mira, ainda encima, pois veu todo xunto, caeu o meu pelo e presbídico, o sea, xa non me ven de cerca, entón dixen, tuve que poñer gafas, pois teño, en vez de pelo, teño un novo accessit, sabes? Un novo... Non me parece unha tontería. E pareceme que sí que pode crear un certo efecto de habituación, non? Pero creo que depende un pouco da persoa. Creo que para moitas persoas o feito de verse constantemente pode facer o efecto de o que decía eu antes do autochequeo. Sí, que non sei como vedes. Non, eu estou totalmente de acordo, de feito, eu creo que o fago. É o que dicía antes dos filtros, porque mírome na foto, digo, que guai, e logo mírome no espello, digo, a ver, non sei. Pero sí que é certo que, a ver, conscientemente, cando teño un día de baixón, poño unha foto buscando likes. Pero sendo consciente de que busco o like, iso, un pouco a afirmación a través dos demais, pero son consciente de que o fago por iso. Non estou todo o rato poñendo selfies, estas cousas. Mira, de novo, dinos aquí, de Jerry decíanos que o problema é cando ti racionalmente e verdadeiramente tes por medidas, tes X medidas, pero esas medidas non se corresponden coas que o teu cerebro ve cando te miras no espello. E por moito que razones o que ves, o teu cerebro di que non e de aí baixas. Sí, pode ser iso, que falábamos antes da mentalidade. Aí tamén podemos asentar, no, que a autoestima non é... Eu teño un 85 e teño sempre un 85% de autoestima. No, vai e ben según o ánimo do día tamén, é dicir, tes un luns malo e tes un luns malo. É dicir, eu hai días que me vexo fatal, que me levanto e teño olleira, sabes? É dicir, que estou mal, que me vexo mal, pero dis, veña, tío, vamos, dalle. Eu falo con meu eu do espello, falolle, el vai quedar aí, pero eu teño que ir traballar, entón digolle, veña, vamos, e tiro, ¿no? E hai outros días que estás pletórico, ¿no? Que te levantas como día canción, ¿no? Co sorriso posto e das unha voltereta e chegas ao baño e dicir, e es que te levantas da hostia, ¿no? Eu penso que é así, máis que... Sí, pero Tamén hai días que temos que ir o peor cara, objetivamente. Claro. Eu sabes onde... Non sei se o comentario se refería a... Cando falaba de medidas, non sei se refería a
a unha certa distorsión da imaxe corporal. Ou Sí, eu se pensei o refería... mesmo, euforia corporal total. Que non Sí, lo ¿no? aclare Jerry, pero penso que sí. Sí, bueno, Jerry xa dixera que el tiña un TCA. Así que está Digo, eu relacionado. noto moito, por exemplo, no anel. No meu anel, cando o anel sae ben, estou pouco inflado e cando non sae, Claro. estou inflado. E iso estropólase a todo o corpo, é dicir, está todo o corpo inflado ou todo o corpo menos É que hai inflado. veces que retemos líquidos, hai veces que polo que se temos gases ou... Cargache yo sal, Non é sei, dicir, alguén estaba no meu equipo de non verse non porque teña unha distorsión de imaxe corporal, senón porque non se soportan. Claro. Non sei Calvo que fixo o comentario. calvo A só pode. historia, Iria, que tamén a preguntar a psicóloga cando falamos do TCA é cando tes que pensar que realmente precisas axuda, que pode ser que xa teñas un TCA ou Sí. algún tipo. Claro, a ver, volvemos ao de antes, ¿no? Que decía eu que creo que estamos nunha sociedade enferma a ese nivel, ¿no? O sea, nunha sociedade na que o normal é a distorsión, ¿no? É dicir, que a nosa idea como sociedade, non como individuo, sino como sociedade, do que é un corpo saudable está alterado. Está alterado. Claro, é dicir, partamos desa base. Entón, que alguén infravalore, digamos, o peso corporal que é normal, ¿no? Entra dentro da norma social, ¿no? Entón, non por iso simplemente vas ter un TCA. E despois, outra cosa que a mí me parece interesante explicar é que, en xeral, os trastornos mentais son parte do continuo da normalidade. É dicir, non hai persoa perfectamente sana, persoa con un trastorno mental e nada entre medias, non? Hai grises, Hai grises e de feito, todos nos movemos nesa liña, non? Entón, cando unha mala relación coa comida se convirte realmente nun trastorno, sería a pregunta, non? Ou cando necesito pedir axuda? Pois eu diría que cando iso limita gravemente a miña vida. E como podo saber que limita gravemente a miña vida? Por exemplo, cando rexeito planos sociais ou quedadas porque vai haber comida, é dicir, cando deixo de facer cousas que me apetece facer porque vai haber comida e non me quero expoñer, cando ocupa grande parte do meu tempo pensar en comida, pensar en preparar comida, cando o feito de comer ou de non comer prodúceme moito malestar emocional ou moita angustia, eu creo que esos son indicadores que nos fan pensar, independentemente do peso, que temos un problema coa comida ou coa nosa relación coa comida que debemos pedir axuda. Sí. Coa comida ou co tema do exercicio tamén. Ou co tema de exercicio. Cumplías Sí, a ver, habitualmente esas dúas cosas van unidas, non? Pero sí que é verdade que hai xente que, digamos que o seu malestar ven, pois se non fun ao gimnasio, non? Ou... Non te parece, Iria, que non é só un problema? É dicir, a ti o diagnóstico é moi fácil, TCA, pero non é só, é dicir, parece unha soa cousa, pero realmente os problemas son varios. É dicir, pódese sumar, non? Pódese xuntar unha falla de autoestima, unha inasequibilidade de metas, non? É dicir, que te puxeche unhas metas tan altas que non chegas nunca a elas, que fas as cousas ben, no meu caso, por exemplo, a min pasábame moito, pasábame iso de pensar todo o tempo que ia comer, que ia cear, que ia a facer mañá, de comer, de cear, de merenda, de non sei que, o sea, é dicir, a comida invadía todo o meu día. E aparte, había un rollo de, cando dabas con alguén que as súas métricas nunha analítica, mira que cousa tan tonta, pero facíamos unha analítica e dabas con alguén que a analítica lle daba mellor que a ti, e dicías ti, pero se eu o estou facendo todo como hai que facelo, sabes? O máis cuadriculado que se podía facer era eu e me daba peor que a él. E dicías ti, non é xusto, sabes? É dicir, frustrábate e esa frustración tamén se suma, non? É dicir, é parte desa TCA, non? Ao final non é TCA, non, comes moito. Non, é que son moitas cousas a sumar, non? Para ese diagnóstico, non? Penso eu, non? A ver, claro, que era o que decía ao principio, non? Que últimamente o que estamos vendo é que o TCA, os trastornos do control alimentario en xeral, como grupo, son algo moito máis diversos que simplemente anorexia, bulimia, non? E que hai moitas conductas que poden constituir un problema coa comida ou un problema de relación coa alimentación
que igual non teñen unha etiqueta tan doada como anorexia, non? Ou como bulimia. Entón, para min, eu non traballo concretamente en alimentación, pero para min o tema da relación coa comida sempre se move no eixo control-descontrol. É dicir, tratar de controlar cousas que non están baixo o teu control, porque o peso en grande medida non está baixo o teu control, e creo que isto temos que asumilo. Non? É dicir, hai moitos factores. É dicir, claro que ti podes facer cousas para baixar de peso ou para subir de peso, pero hai moitos factores que están relacionados co peso que non están baixo o teu control. É como os parámetros analíticos. Hai parámetros analíticos que non están baixo o noso control. Entón, tratar de controlar algo que non está baixo o noso control ou descontrolarse. ¿No? Entón, creo que aí, nesa tensión, é onde aparecen os trastornos da conduta alimentaria. A raíz do que nos di aquí Mazmalcap, que di eu estudios de saúde mental non teño, pero picarse por quedar segundo nas analíticas sano non parece, non é sano. Tampouco había un pique que non dormira, me explico, é dicir, pero só era como unha pequena frustración, non era pique, pero era frustración porque eu vía a outra persoa que o mellor non se coidaba tanto, non facía tanto deporte, non comía ben como a comía eu, etcétera, etcétera. Entón, sumábanse moitas cousas e dicías ti, é que é injusto, sabes? Salíame esa vena de é injusto. ¿No? Claro, pero aí tes a historia de que as analíticas son unha foto concreta dun momento concreto. Entón, a xente que di, a min as analíticas saenme sempre ben, digo, bueno, polo de agora, iremos ver máis adiante, porque que temos iso metido como sociedade, as analíticas saime ben. Bueno, que non deixa de facerme gracia ese rollo de 10 días antes ou 15 días antes da analítica, non. Si, canta xente. Teño unha analítica. Aí tes o que dicía Iria de control-descontrol. Eu teño ido de CEA o día antes dunha analítica, ir a analítica e, coño, claro, deu a trasaminasa alta, como non iba a dar? Exacto. Dei un chuletón. Normal. Non, é que vou te recetar outra, vale, fixen outra e xa deu ben. Encantoume iso que diría porque que na miña consulta é o habitual de o luns empezo ou paseime, pois teño que compensar, o de compensar que é unha loita, é unha loita sempre con todos os pacientes, teño que compensar. Eu digo, é que intentar cambiar os hábitos é complicado, porque tes que ter o foco. Son intentos de control, de hipercontrol. Falaba no programa de saúde mental de Ángel Martín. Era Ángel Martín o que facía o programa con Patricia... Non me sabe o libro ahora tampouco. Con Patricia Conde. Vale, pois falaba no programa de saúde mental de Ángel Martín a rapaza esta que era ximnasta, unha rapazola de 15 ou 16 anos que era ximnasta da selección española de ximnasia. E que di que, claro, ela como non controlaba nada na súa vida, porque xa os seus pais decidiran que ela tiña que facer iso, que tiña que ir ao centro de alto rendemento, pois ela empezou controlando a comida. E hoxe como 4 Claudias, non sei se eran Claudias ou eran, bueno, froitas destas de oso, non? Hoxe como 4, mañá como 3, pasado como 2, e chegou un momento en que, claro, non comía, tiña unha anorexia da hostia, non? E ela contaba o que decía que por que controlaba a comida? Porque era o único que ela podía controlar. E quizáis o que nos pasa aos que caemos nese querer controlar algo é iso, ¿no? Que ao final o que eu podía controlar cando estaba en Países Baixos destinado eses 3 anos era o deporte e a comida. E era o que facía cuadriculado perfecto. É que é o que dicíades antes, a xente admira iso, porque non sei se ve desos comentarios que lle fai a xente, vai, de, que guai, eres un héroe, pero que héroe, coño, sabes? Pero é que, eu que diría que despois acabas de decir unha cosa que para mí é moi interesante, Sandra? Cando lle din a Ibai es un heroe, é dicir, a connotación moral que lle damos á imaxe corporal e a baixar de peso. É dicir, hai unha connotación moral de que ter sobrepeso non é só malo para a saúde, sino que é malo moralmente. É dicir, faite peor persoa. E para mí isto é peor por non baixar de peso. Por iso eu entendo a xente que toma o Ozempic. Vamos a loitar contra iso é moi complicado, tens que ser moi forte mentalmente.
Entón, ao final, bueno, aparte de todo o demais, de que a xente ao final quere o fácil e a pastilla que a min A me xente pediron. quere o atallo. É dicir, se Bueno, o houbera atallo, tal. si non foran os anabolizantes, se fora unha pastilliña tipo Ozempic, que eu a tomo e teño tableta, todo Dios estaba pedindo esa pastilla inda que valera 300 euros. Bueno, esperemos o futuro, pero ven a cousa difícil, está difícil. O Ozempic e todas as similares, porque é que están vendo que ten tantas cousas boas que, en fin, Sandra perdón. super gafas, di. Non me fagas rir. A ver, eu de Pobre todas formas, co tema do Ozempic, ou de, bueno, de todos os análogos de insulina estes que están saindo, non? Eu creo que tampouco convén perder de vista ata que punto un análogo de insulina como o Ozempic pode ser unha mellora de calidade de vida de moita xente. Claro, que esa É outra. dicir, o problema non é nunca o fármaco, o problema é a indicación. No? E o problema é, ás veces, o mal uso que se fai dun determinado produto. Pero o feito en sí de que saian novos análogos de insulina moito máis seguros, que non che vai dar un coma hipoglucémico, que unha persoa realmente con problemas de peso poida baixar de peso, porque además estamos falando de contextos como en Estados Unidos, que se aquí falamos de ambiente baixoxénico, en Estados Unidos, o sea, estamos falando de absoluta locura, de absoluta locura, e de xente que non se pode mover. Entón, hai como o doble, no? O doble vara de medir e volvemos ao tema moral, no? É dicir, son mellor persoa moralmente, que me parece super grave, por estar delgado, pero tampouco vale adelgazar de calquera maneira, non? Porque se adelgazo con Ozempic, son menos boa persoa que se adelgazo por outro tipo de medios. Entón, a mí que me parece todo moi perverso aquí, Claro, se o paso mal, se sufro, se me esforzo, se fago 4 horas de deporte ao día, se deixo de comer e paso fame que me poño de mala hostia e prácticamente rompo lazos con toda a miña familia porque discuto con todo Dios, estou falando de algo que me pasou. Aí son un heroe. E, joder, é que ti sempre o logras, é que eres super forte, é que... Claro, pero se o fago con o Ozempic, non. E se non o fago, son un gordo, puto deixao, claro, vagonetas, etcétera, etcétera, etcétera. No? Entón, quizáis aí habería que erradicar todo iso da cabeza dun, estamos traballando niso, e quererse máis, no? Como un é e punto. É dicir, Bueno, creo que non é cuestión tampouco de quererse ou non, creo que é cuestión de desconectar a valoración moral de cuestións que non teñen nada que ver coa moral. O que a mí me vai ser facer mellor ou peor persoa non é un número na báscula. Sí, non estar delgado ou estar gordo, eso está claro. Loita contra iso. Son máis as accións que a apariencia, non? É dicir, eu penso que son moito mellor persoa facendo todo o que fago pola miña muller, polos meus amigos, polos meus compañeiros, por todo o mundo que me rodea, que non estando máis gordo ou máis delgado ou cabendo nunha talla menos ou nunha talla máis, é dicir. E o que valore iso só, porque os hai moita xente, sobre todo no meu gremio, a xente, sobre todo os que van ao ximnasio, cada vez, claro, eu teño a mala sorte de que a miña oficina está enfrente do ximnasio. Paso todas as mañás aí de peña jodendo os meniscos, entendes? E paso eu, bos días, meto a miña clave ali e entro para dentro, ¿no? E claro, ves algunhas miradas, a veces que cadras de saída con alguén que sae do ximnasio, que te mira de arriba a baixo, e di, se foras ao ximnasio, sabes? Con esa mirada de se foras como eu, tal, e dis ti, pero é que non quero meterme aí a oler o teu sudor aí, non. Están aí no chat falando dos efectos secundarios do Ozempic, claro, é que ainda non se saben todo. É que o fármaco. O Ozempic aí está, como... Bueno, non hai que perder de vista que o paracetamol é hepatotóxico. Bueno, iso é outro que a xente toma paracetamol e ibuprofeno. Claro que sí. E a lo claro loco, sí que o Ozempic ten efectos secundarios, como calquera fármaco. Como calquera. Morreu unha influencer latinoamericana. Por eso antes falaba de indicación, non? Exacto. Din que pode ser diso, que lle deu un ataque ao corazón. Pero claro, é que ainda falta estudiar todo isto. Se usan en dosis médicas para o que foron creados, por exemplo, controlar o azúcar, non teñen tantos. Agora ben, o problema está nas doses. O problema está en que non teñan un seguimento, en que ao final, como todo, a xente que teña diñeiro vai poder pagalo. Claro. E o tome indiscriminadamente. O sea, en países...
Claro, porque non sei, eu vexo a Ariana Grande, a peli esta de Wizard, Sí, que fai, sí, verdad, Ariana, Wicked, verdad. Wicked. Que Wicked, non me saía, que seguramente ten algún problema de anorexia. De feito, creo que algo saíra así. E din que agora está tomando Ozempic, que estáse quedando a pobre rapariga en nada. que Que será unha falaba persoa delgada. que xa era unha persoa delgada, entón, claro, está aí o rollo, ela pode pagalo, pero pobre rapariga tamén, penso a vela. Pero o sentido común non se compra con cartas. Exacto. Non hai pastilla por sentido común aínda. Feito, se houbera, habería moita Claro, menos e merda despois que en redes nunha sociais. sociedade ultracapitalista, ¿no? E volvemos ao tema de Estados Unidos, sempre vas a topar un profesional sen escrúpulos que che receite ou que Cambio che de faga viaxe. seguimento dunha situación que é claramente non saudable, ¿no? Digo, a cambio dunha viaxe ao Caribe, che receita Bueno, indiscriminadamente todo o que ti aquí xa está pasando algún endocrino, non? Que está Sí, recetando seguro que Ozempic sí. a xente. Si es Estados Unidos, seguro que hai algún endocrino sin escrúpulos. Como pasou xa coa metformina, que igual non é para o que é. Claro, logo os diabéticos quedan sen Claro, pero despois medicamento. hai problemas engadidos, non? Como, por exemplo, o tema do desabastecemento. Sí, mira que di Mad Malcap que di en Estados Unidos xa fixeron moito dano cos produtos cero grasa e síguese facendo en España, é dicir, eu sigo vendo nas neveiras da xente, tío, cando vas a cear a casa de colegas ou tal, 0,0 e dis ti, pero comprarás un puto yogur normal, yogur de verdade, non es merda plástica, joder. Pero claro, non podes dicir así. É que eu son moi bruto tamén dicindo as cousas, tampouco podo dicilas así. Non me avala nada, pero pero de verdade que cada vez que vexo o típico yogur, meu pai encántalle o yogur este que trae salvado e noces e non sei Bueno, que. se lle gusta, que o coma. Pero dígolle, tío, tes noces aí, porque tes noces aí cascadas, sabes? O sea, ten noces das que veñen en paquete cascadas. E comprar un paquetiño de salvado, sabes? Que Salvado, vale tío. 0,60 céntimos. Non vale nada, que os regalan nunha Sí. panadería que peneiren a fariña. E compras yogur normal, un caldeiro de yogur dun kilo, botas 2 culleradas de yogur nun vaso, 3 ou 4 noces partidiñas aí de todo e unha cullerada de salvado. Joder, e é moito máis sano que a merda que che vende Mercadona 00, joder. Mercadona no patrocina este. É certo que se nos iba... Espera, onde teño? Aquí. No, este non é. Ese non. Este. Mercadona, Mercadona. Aí está. Que se nos olvidaba, joder. Mercadona, pues oye. Non te vais a Estados Unidos, que eu teño visto aquí con 10 kilos de máis. De que falamos? 12 pic seguramente. A 12 en pic. Recetan tramadol xa para a dor. Bueno, teñen un problema moi grave agora co tema do fentanilo, ¿no? Dos derivados de morfina. Pero grave, grave de narices, Ojo, como te metas con meu yogur, 0 te revento. O mellor yogur do super, no. Teño que Non é- dicir que eu compro un que me comentou Mad Marcal, está moi bo, é 0. Nada, eu como yogur. E como un yogur ao día, Tampouco, a ver, tampouco me paso co yogur, me explico. Uf. Está o hospital cheo de xente pasándose con yogures. Eu Sí. como un yogur ao día. Plantas enteiras de medicina interna por Sí, isto se diso yogur. é de comer plátanos pola noite. Claro, E mira, ovos ingresa a xente por comer máis de 2 ovos ao día. Hai agora unha moda, non sei que pasa cos ovos últimamente, que hai unha controversia, están saindo un montón de artigos e todo iso. Non un sei, ovo ao día. A favor ou en contra? A favor hai de do- todo, hai de todo. Nah, o ovo non é malo. Xa se demonizou durante moito tempo. Eu non coñezo a dime- ninguén que se pusiera enfermo por comer ovos demais, No, eu tampouco. E eu son de cando facía ovos en Brunson, que facía, en vez de fritidos, facíos á plancha e espolvoreaballes pimentón por riba. Non facía 2, facía 3 ovos. Dicía eu, toma, aí me cago en tal. Mañá sai unha bici.
Dieguito de aí que un colega seu fai kéfir ou algo así. Sí, pero eu o kefir e o Fai yogur kéfir de agua, porque a Lucía non lle gusta o yogur que fago eu. Non lle É gusta que- o yogur feito con leite da casa. O sea, a mí Bueno, creo que o problema é que me dá un pouco de grima o bicho. mellor O comprar sea, se o local. compro do super non me importa, pero ver aí o bichiño no yogur, digo, ui, Aparte, pa que? Xa se compra feito, porque a Claro. nivel higiene podes Home, facer aí moito. no, podes facer unha movida Podes chunga. ligala, entón compra feito, xa está. Sí, sí, sí. Eh, Vale, algo máis, xa estamos na hora, hora é 5. estamos na hora. Hora é 5, a min non me chegou a nada isto, Sí, Que vir outra empezamos vez. bla, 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 liámonos co alcohol. Claro. O yogur. Bueno, non sei se queredes sacar unhas conclusións ou algo. Vos, a parte No. experta do programa. Xa que falamos do TCA, preguntábache antes, preguntarche se dos TCAs se sai. a ver, é como todo, non? Hai persoas que superan un TCA e hai persoas que os síntomas se cronifican a mellor ou menor medida. No, pero eu diría que como calquera outra enfermidade, non é diferente. Claro, é como todo tamén, non? Canto antes o pilles e antes te poñas a tratamento, máis fácil será sair sen ninguna secuela. Sí, sobre todo algo importante que nos dixeron a nos na asignatura de que tes que ter xente detrás tamén que familia, parella, etcétera, etcétera. Tamén hai que decir que moitas veces os TCAs susténtanse nunha familia con unha mala relación coa comida, non? Exacto. Cunha mala aprendizaxe con respecto á alimentación. Entón, moitas veces o ambiente non só non apoia, senón que, non digo que non apoie porque non queira, senón porque hai unha certa distorsión xa no ambiente familiar. Xa é Sí, algo novo. ou a familia Ese que outro- chegas a casa e moito engordache. Ese é outro temazo que non falamos, Claro. porque xa non dá tempo, non abramos máis melóns, pero o da familia que te trata mal, que se chama de todo, que que gordo te estás poñendo. Claro. Familia obesogénica. Sí, haberá que poñer ese TCA xénica, diría eu. TCA xénica. Familia TCA xénica. Vamos yo, Hai un trend agora que sería divertido se non fose dramático en TikTok o que lle chaman as nais améndoa, non? Pois non Por? vi. Pois, fala diso? buscade mom ou algo así. As nais améndoa, non? De comete unha almendra, non? As nais con unha mala relación coa comida, con unha cultura de dieta interiorizada que transmiten, non, esa mala relación coa comida sobre todo as súas fillas. As dietas detox e todas estas, a dieta da uva. Sí. É que eu As escoitei típicas nais que o peor que lles pode pasar é que a súa filla se agorda. Ter unha filla gorda, sí. Que xa poñen de dieta dende crianza. Sí, sí. Sí, vive a dieta. É que esa nena vive a dieta. Uf, Vive a sí. dieta constante. E Eu tampouco coñezo casos, sí. É moi triste. Bueno, Terrible. entón, damos por rematado este programa. Non rematado o tema, porque o tema daría para 3 ou 4 programas máis, pero damos por rematado este programa. Sandra, ti que dices? Damos, non me chegou a nada, que pusémonos a Cando falar. querada repetimos, Pues agora firmamos outro contrato a Iria que firma aí outro. fora. Que me Cando pagades, dicide que me pagades en yogures, dicide a verdade. Claro, dámoslle outro Bueno, En yogur natural. pero Clesa, non? O Larsa. No, Larsa, sí. Larsa. Pasou vos rápido, pasou vos rápido. Non, si a xente o bon gusta ya a xente. O bon gusta. Vale, aquí só damos material do bo. Aquí só damos material do bon para Bueno, a miña gata que antes estaba por aquí estaría encantada dese pago en yogures, que de chiflan. bueno, pois as miñas cadelas, oiche, a Lucía deulle agora por mercar o caldeiro este de Mercadona e cando o caldeiro se remata, tes que ver, o sea, chego Sí, yo. Aquí, sí. A miña tamén mete a cara no caldeiro do yogur. Que caldeiro? Un Natural. caldeiro deste que hai de griego. Este que de litro. Griego. O griego, sí. A Lucía gustalle ese, a min non. Eu só merco os Larsa natural. Así me Larsa gusta. É o que merco eu. E se acaso a algún aí atrás que me picaba un pouquiño a gorxa, botelle un pouquiño de mel, porque son larpeiro. Tiña mel, botelle unha cucheiradiña de mel, dixen, ai, que olle outro tono. Pero non o fago moito. Sin malmarcar, queso batido 0% no almorzo, chachi, coa avea. Está riquísimo.
Tamén, unha a min maneira de encanta. tomar proteína. Había un que se chamaba caserío non sei que, ou casal... Ai, como era? Bueno, hai un moi chulo que había no Gadis. Que non teño Eu sei que son fan do queixo batido de calquera, do cero e do normal. Bueno, eu o normal, sí. Eu 0% grasa non compro nada. A marcar. Eu agora aprendín con Sandra que sempre natural, sin ser 0%, pero de sabor a min molame calquera dos dous, a verdade. Non distingo moito. Sí, pero do 0% comes máis. Sí, sí. Bueno, o efecto halo aí. Como é Porque non 0%? sacia. O churrasco sin grasa non sacia. Churrasco cero. Churrasco cero, sí, hai que inventalo. Bueno, pues por hoxe nada máis. Eu penso que xa estaría, non? Xa estaría. Xa Falamos estaría, agora que teño fame ainda non falamos sei. agora con Iria cando acabe a saída. Que firmes. Pero nada, dicirvos, lembrarvos, estas foron as dúas emisións do mes de xaneiro. Para o mes de febreiro teremos máis. Agardamos ter máis. Porque este mes de xaneiro foi así un pouco síndrome posvacacional, estuvo ese Blue Monday aí que foron tres luns seguidos de Blue Non dá Monday. acabado xaneiro. Entón, claro, non dá acabado xaneiro, é dicir, ao final xaneiro é un mes difícil para volver. Por certo, Iria, Lin ou Vin, xa ni me acordo, porque vin o teu vídeo sobre o tema da serotonina, que, por certo, miradeo, que está moi ben, en YouTube. Non sei como tens que buscar, Iria, serotonina, Iria, vale, Raíña Vermella, serotonina, algo así, seguro que vos aparece. Sí, Se non seguramente. o tes colgado, eu non sei onde o vin. Estou lendo diso eu, Está moi guai. Entón vin que xaneiro se nos fai moi longo porque decembro é o mes da serotonina. Como hai tanto evento, Hai tanto estímulo, non? tanto estímulo, pois entón xaneiro se nos fai... Pero bueno, vede Sí. o vídeo de Iria. Está chulo. Aí. Vídeo de Iria en redes. De serotonina. Iso. Darvos las grazas que me cortache aí na despedida, Sandra, por favor. Perdón. Darvos las grazas pola vosa atención, por estar aquí atentos, comentando. Non puiden lanzar todos os comentarios que faciades. Sentímolo moito por non poder lanzar todos, pero estaba bastante entretida a conversa. Gustoume moito ver tanta animación no chat e tanta xente por aí véndonos e tal. E instovos a que o vindeiro mes, mañá tedes a primeira xornada da Liga Pokémon, que podedes pasar e vela, se transmitirá na canle de Twitch en galego. Eu estarei tras os mandos, pero non sairei. Estarán outro host dando a benvida e xogaremos con varias partidas. Coido que 3 ou 4 partidas vanse xogar o Pokémon. E que máis? E para o mes teremos pues, novo capítulo, nova entrega, nova consulta con o noso dietista, lobeirista, e novo programa de Luns de Tea. E tamén unha conversa da Lobeira que abrirá a tempada, a segunda parte da tempada das conversas da Lobeira, na que intentaremos, a ver se pode, en febreiro, Luís Fraga, o que fora periodista da A3 Media, que agora é freelance, un tipo que se dedica a dar clases e cursos e todo isto. Imos entrevistar ao Ferrolán e Carballés, Luís Fraga Pombo. Dito isto, moitas grazas por chegar ata aquí. Vémonos noutra, porque isto non se pode perder. É unha aperta moi forte. Querémosvos. Chao, chao. Ai, que non lle din. A ver. Non te queixes, vou estar lá. Non te deixes, vou eu vou estar lá.